40 anos despois do peche do cuartel, a Garda Civil volve a Vilanova de Arousa. O Concello e a Benemérita asinaron esta mañá un convenio polo que o goberno local asume a posta a disposición dun local para que se poidan instalar os axentes. Esperemos que este verano ya tengamos a principios de verano la Guardia Civil en Vilanova y, lo dicho, agradecerle la prontitud y la diligencia y celebrar, porque yo sé que aún hoy a la mañana le dije, me iba para el coche y dijo a un vecino: "Me voy a Pontevedra a firmar el cuartel, qué bien, qué bien". Entonces, es una cosa que pide la gente y, bueno, pues encantados. O local xa está escollido. Trátase dun baixo na contorna do concello, na rúa Aromas de Leyenda. Alí, 11 axentes prestarán servizo en horario de mañá e de tarde. Prestar un servicio, el ánimo de prestar un servicio con más prontitud, con más cercanía a los ciudadanos de esta zona. Co convenio xa asinado, o Concello pon en marcha as obras de acondicionamento do interior do local. Son uns traballos sinxelos que, de cumprirse os prazos, estarán rematados no mes de xullo. Nuestro deseo es que este puesto de atención de la Guardia Civil esté operativo lo más rápidamente posible, teniendo en cuenta que Vilanova es un concello eminentemente turístico y que, por lo tanto, la población crece considerablemente durante la temporada estival y, por lo tanto, las necesidades también. Coa instalación desta oficina de atención cidadá, os veciños de Vilanova xa non terán que trasladarse a Vilagarcía para presentar unha denuncia ou facer calquera trámite relacionado coa Garda Civil.